Tal e como estaba previsto, o conselleiro de Medio Rural mantivo esta mañá unha reunión con representantes dos 4 concellos que integran a mancomunidade Barbanza-Arousa para analizar as consecuencias do incendio rexistrado a pasada semana, que afectou a unhas 2.200 hectáreas de monte. José González trasladoulle aos alcaldes os traballos que está a realizar a Xunta sobre o terreo para evitar a erosión do mesmo e que a chegada das chuvias non provoque o arrastre das cinzas. En primeiro lugar, pois trasladarlle o traballo que se tiña feito dende a extinción do incendio de cara a valorar posibles escorrentías, que tamén temos que trasladar nese senso, que o que din os técnicos de Lourizán é que hai moi pouca afectación no terreo, máis alá de zonas puntuais nas que se vai ter que actuar coa técnica do mulching, pois, como digo, a afectación no solo é bastante moderada, e a partir de aí falar nas medidas que se van ter que tomar a medio e longo prazo. Nas próximas semanas está prevista tamén unha nova xuntanza, esta vez con representantes das mancomunidades de monte afectadas, co fin de implicalos tamén nos traballos de recuperación do terreo. E dende logo queremos implicar non só os concellos, sino que tamén a xente que vive no territorio tratando de facer ese territorio o máis resiliente posible fronte aos incendios forestais. José González insistiu novamente na intencionalidade dos incendios, aínda que aludiu á neglixencia en moitos casos como causa máis común destes lumes. O titular de Medio Rural apelou á responsabilidade da cidadanía para que se eviten aquelas actividades que poidan desembocar nun incendio forestal. O que temos acreditado, sobre todo a partir da última semana de xullo, é que hai un forte componente de intencionalidade nos incendios forestais, polas súas propias características, tamén, inda que non sexan intencionados, pois tamén hai neglixencias, e o que estamos pedindo é sempre pois a máxima prudencia e cautela posible da cidadanía, tanto no que se refire a trasladarnos posibles comportamentos incendiarios como a evitar aquelas actividades pois que poidan desembocar nun incendio forestal.